O Partido Popular de Poio tiña onte moito que celebrar. Ángel Moldes acadaba a maioría absoluta nas súas terceiras eleccións municipais como alcaldable. A súa candidatura conseguía 10 dos 17 edis da corporación. Fai anos perdimos e supemos perder. Outros anos ganamos e non gobernamos e supemos facelo. E agora ganamos e vamos a gobernar. E iso o temos moi presente, desde a humildade, desde o traballo, desde un goberno para todos, diálogo, contención do gasto e, sobre todo, traer melloras para o noso concello. Ángel Moldes era, polo tanto, alcalde do Concello de Poio. Remata así con 27 anos de goberno co nacionalista Luciano Sobral á cabeza. O seu relevo, encabezado por Marga Caldas, baixa dos 5 aos 2 edís. Pola súa banda, o Partido Socialista de Gregorio Agís pasa a ser segunda forza, pasando dos 3 aos 4 concelleiros. O futuro rexedor ten clara a súa folla de ruta. Unha das primeiras condicións é facer unha auditoría para saber en que situación de débeda se atopa o noso concello e a partir de aí empezar a traballar. En Barro o BNG perdeu a maioría absoluta, aínda que se mantén como primeira forza. A candidatura de Xosé Manuel Fernández Abraldes conseguiu 5 dos 11 concelleiros, un resultado que o aboca a buscar un bipartito co Partido Socialista para manter a alcaldía. A formación encabezada por José San Martín pasou de 1 a 3 edís. Agradecer que confiaran en nós para que seguiramos liderando 4 anos máis o goberno municipal. Os repartos a veces de concelleiros son difíciles de valorar. Está claro que non había moita tensión, non se polarizou como no 19 a votación entre o BNG comigo na alcaldía e a posible volta do Partido Popular, que fora a forza máis votada no 2015. 200 votos máis que nos dan 2 concelleiros máis, o que decía que era unha falsa maioría do BNG, porque nós con 200 votos sacamos 2 concelleiros máis. Entonces, agradecemento máximo a todos os veciños de Barro, a toda a candidatura, ao equipo de campaña e todos os que se volcaron con este partido e con esta agrupación que fai 4 anos estábamos tristes e hoxe estamos moi contentos e moi ledos de darlle a volta a este goberno en Barro. Xuntos por Barro, encabezado polo exalcalde popular José Antonio Landín, entra na corporación con 2 concelleiros. O PP de Eduardo Ruadas queda como última forza cun único edil. En Marín, a popular María Ramallo mantén a maioría absoluta e, polo tanto, a alcaldía. Iso sí, perde 3 edís ata os 12. O PSOE de Manuel Pazos conserva os 5 concelleiros que xa tiña, mentres que o BNG sobe con Lucía Santos de 1 a 4.